A Fundación TIC asinou un convenio de colaboración coa Asociación Cultural Banda de Música de Vilalba por mor do seu 25 aniversario. Para nos é un orgullo e un placer estar aquí firmando este convenio para colaborar con estas asociacións que, sin ánimo de lucro, como están comentando agora, pues, altruista de todo tipo e que está facendo unha gran labor tanto cultural, social, e eu creo que debemos apoiarlo desde as institucións e, no noso caso, desde a Diputación e a Fundación TIC. Para celebralo, a banda ofrecerá un concerto este sábado, día 19, no Auditorio Municipal da capital chairega. A TIC gravará a actuación íntegra para editar un vídeo musical da banda. Isto vai a quedar unha prova gráfica destes 25 anos deste concerto especial, onde van a participar antigos membros, onde nos vamos a unir con o coro Cántigas da Terra, que les están no seu centenario, que a verdade é que tamén é un logro bastante grande, e unir estas dúas asociacións, agrupacións, nun único concerto, e adicando todo á música galega, pois eu creo que algo de gran importancia. O primeiro paso dobre que tocou a banda de Vilalba no ano 1991, Camiño de Rosas, abrirá este concerto único. E despois... Non todo é coro e banda, sino que hai unha parte que vamos facer con grupo de gaitas e banda, pois escollimos pezas, algunhas incluso pois de Juan Montes, do músico lugués, pois... Para complementar o resto do programa, xa nos deu un pouco pé a, bueno, vamos facer un programa de música galega. Convidamos a todo mundo teña relación coa banda ou non teña relación, porque creemos que é algo importante a música e cultura e algo que todo mundo se debería achegar. A cita, lembramos, é o sábado 19, día da patrona dos músicos Santa Icía, no Auditorio Carme Estévez, onde a banda de Vilalba ensaia habitualmente. Thank you.